estamos aquí en directo no Carnaval da Bandeira. Parece que isto xa se empeza a cocer. O tema está bastante intenso. As carrozas veñen todas pegadas. Parece que hai a primeira carroza que xa ven asomando con caixa e todo. Isto parece ser un disfraz preparado por eles mesmos. Vamos a ir a falar con eles. Hola, moi boas. Que tal este disfraz e canto tempo vos levou facelo? A ver, o disfraz é unha locura. Estamos tratando de regalar chocolatinas, pero este negocio... Chocolatinas para todo o público, non? Sí, pero este negocio non vai a nada. Para facelo tomou unhas 2-3 semanas por aí. 2-3 semanas para todo isto? Para todo isto, vai... Cada un? Non, entre todos. Entre todos, isto é brutal. O que fan estos chavales é alucinante. Vamos a continuar. Moita sorte para todos. Estánme dicindo por aquí polo micro que van super xenial estos rapaces. Moita sorte e que vos acompañe o entroido. Vamos a dar paso á miña compañeira Nuria, que parece que quere falar cos cabaliños do demo. Nuria, por favor, acompáñanos. Acompáñate. Eu non sei se van de tío vivo, se van de cabaliños. Antes cantaban La Potra Salvaje. Ibas preguntar. Por favor, decídenos, como se chama a vosa carroza? Oh, sorry, I don't understand. Ay. Bueno, international. Como se chama a vosa carroza? Carrusel. Canto vos levou facela? Nada, unha mañanita. Unha mañana. Pero ti mira. Mira, fixémolo nun momento. Somos profesionais do tema. E podedes nos facer unha demostración así en directo, por favor, É para caiga quen caiga, pero edición introido da bandeira. Por favor, unha demostración en directo. Que giren. Bueno, pero van un pouco anárquicas, Viran pos dous lados. Elas van por libre. ¡Viva la señora Sara Pena y toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que nos rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! ¡Vamos a vivo! ¡Viva el señor Don Joaquín David, su esposa, con residencia Málaga y sus hijos! ¡Toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que nos rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! ¡Oigan, señores, digan todos a vivo! ¡Viva Adrián Villanueva y toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que nos rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! Vamos a ir ca Xeración Z, o chavalada, a famosa chavalada. Hola, que tal? Sodes da bandeira? Que vides, a festa da empanada? Sí! No, ¡Non! Empezan a mollar, parece que empezan a mollar as señales. A señalización da bandeira parece que empeza a estar limpa por fin. Por favor, cuidado que veñen os periqueiros. Cuidado que veñen desde Ourense andando. Veñen cansados, fatigados. Cuidado, cuidado. Cuidado que se botan a un. Cuidado aí. Agarrádevos porque veñen curvas, Vale, despois volvemos pa chavalada que está a tope. Tedes moitas ganas do entroido hoxe? Si, moitísimas! Dios, vides a tope, non? Home, sempre! Ides quedar aquí para a noite? Home! Os vosos pais sábeno? Sí! Todos? Sí! Vale, moi ben, pois eso. Non bebades, non fumedes e sobre todo, mantede as calles limpas. Comezamos aquí cas obras da bandeira. Aquí vamos no paso de peatóns, que empezamos a limpalos, empezamos a pintalos. Parece que hai algún problema porque non hai permisos do Concello e parece que isto se está a complicar. Mira, perdoade, de onde roubastes ese cono? Este cono é de Diputación, É da Deputación, de onde? de Pontevedra, por suposto. De Pontevedra, por suposto. Esta xente anda roubando nos conos. Para que sirve ese martillo? Para dar orden a estes chicos que traballan, que eu son a que mira o que fan. Vos que, estades traballando para o Concello? Non, mira, nos para a Diputación. A Deputación, sodes peores que os do Concello. Pola mañá non traballan e pola tarde non van. So de la hostia, macho. Todos en lo va más. Como di, cuidado que nos están pedindo outro plano. Da remendación de Pontevedra. Da remendación. remendación. O vehículo, cuidado que veñen os periqueros outra vez, pero este es... ¡Qué pesadilla, macho! Madre mía, cómo andan. Dios mío querido. Vamos ahí.
Dios, cuidado que me pegan. Fomos azotados polos periqueiros. As obras parece que continúan. Vamos ca nosa compañeira Nuria a subirnos ao autobús da Luna. Levo aquí esperando para subirme ao autobús e paroume. Bueno, eu veño aquí porque vexo que estades animadísimos. Pero eu teño unha pregunta clave para vos. Vos ligades? Vos ligades na Luna? Mira como ligo. Eu arrímote, bolleta. Ai, que buena está esta. Bueno. Pero vos de onde viñeste? Nós da bandeira, lá onde van. Amalal. Na Luna e máis allá, Marte. Bueno, eu creo que imos deixar o cámara fora e nós imos para aquí. Pero, por favor, rescatádeme. Cos da terceira idade son peor que os novos, Imos a vistos DJs que terán tamén unha media de entre 90 e 110. Bueno, xa topei o compañeiro. Mira, unha pregunta. A vos pagan vos por vir aquí ou vides por ligar? Vimos gratis, todo gratis hoxe, todo gratis aquí, neste gran concello. E mira, unha pregunta máis. Cal dirías que é o vosso maior éxito? Levar estes vellos á gloria, ao final das súas vidas. Cuidado que pode aparecer a miña oportunidade para deixar a soltería. La de los ojos negros me tiene loca. ¡Viva Darly y toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que lo rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! Oigan, señores, digan todos a mi voz. ¡Viva Tío López y toda su familia! ¡Viva la gente que lo rodea y mira! ¡Viva la música y siga! Señores, digan todos a mi voz. ¡Viva Manuel Ramírez y toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que lo rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! Oigan, señores, digan todos a mi voz. ¡Viva Rubén Pichel y toda su familia! ¡Viva! ¡Viva la gente que lo rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! ¡Viva Marta y María Castaño y toda su familia! ¡Viva la gente que lo rodea y mira! ¡Viva! ¡Viva la música y siga! ¡Viva! Aquí estamos con unha das figuras máis importantes deste entroido que son os xenerais da Ulla. Vamos a falar con un dos integrantes dela. Parece ser que ten o novo traxe da asociación. Hola, perdón, xeneral. Xeneral, vamos a facerlle un par de preguntas. Este é o novo traxe que ten os xenerais da bandeira? Este é o traxe, sí, foi feito para un que comía máis que a min, pero, bueno, eu apañome, vou apañando. Cantos anos leva usted de xeneral? Oi, non me acordo, había millo no Pedrouzo, pero non se podo dicir. Xa tiña fillos? O Pedrouzo? Ti? Ah, eu? Non. Os fillos son moi novos, ó. Os fillos saliron despois de ser xeneral? Os fillos saliron moito despois. Pode ser que ligara usted despois de ser xeneral? Eso pode repercutir na súa relación? Non repercute. Na relación, que relación? Cuidado porque acabamos de atopar, acábanos de chivar polo pinganillo que está a muller do anterior xeneral co que acabamos de falar. Véselle cara de contenta, mira, grabada a cara que lle pon. Mira, que cara de ilusión mirando para o seu marido, a súa filla detrás, e toda unha familia de xeracións tras xeración. Vamos a ir a falar con ela. É vostede a muller de Toño? Sí, señor. A muller non, a moza. A moza de Toño, parece que Toño xa nos empeza a mentir. Non quere deixar cousas atadas. Non hai papeles. Non hai papeles. Cantos anos leva vostede de xeneral? De xeneral é o primeiro. E o primeiro, cales son as vosas sensacións da primeira vez? Témblame todo. Témblalle todo. Ai, Dios, eso foi o que dixo cando conoceu a Toño. Madre mía, como... Aquí se sigue temblando. ¡Ah! Como se pon a xente tamén. Despois de 30 anos dunha relación... Sigue temblando. Ai, ainda lle sigue temblando, e a Toño tamén. Pero ese é un caso aparte. Parece que tamén me están chivando polo pinganillo que está a filla de Rosario e de Toño. Hola, perdona. Vostede a filla de Rosario máis de Toño, verdade? Verdade. Ten máis fillos ou é vostede solo?
Que eu se... Ah, bueno, Martín. Ah, sí, hai outro máis, parece que se lle olvidaba. Si viñamos todos os da casa. Sí. Hoxe viñeron todos os da casa. Seu irmão pelaba ya totalmente, pero viñeron todos os da casa. Cantos anos leva vostede de general aquí? 5 ou 6, creo. Sí. Cuidado, aquí vemos un persoaxe da caixa. Veñen de sarxentos. Aí o tedes, chulería máxima, peito ben hinchado, gafas de aviador. Isto é... Están trabajando, nos están echando de TVB, Televisión de Bandeira. Cuidado, podemos falar un momento co sarxento? No, sin comentarios. Sin comentarios, non queren dar declaracións. Vimos da Luna e ti non sabes, Os señores de 90, que tal ti vas a Luna? Sí, eu a Luna nunca pisei. Eu son Don José nunca foi a Luna. E a xente que dixa que o veo ali está blasfemando. Pero bendíteme aí ao meu compañeiro que está desatado. Por favor, unha hoja bendita. Por favor, a ver se te encamiñas un pouco. Encamíñate un pouco, por favor, porque así non imos a ningún lado. Mira, pero aquí recaudan máis que Hacienda, mira. A ver, é que a festa non se fai sola, hai mejillón, hai bendición do señor párroco. Que máis queremos con unha festa boa? Dimo ti, que máis queremos? Que falta? Hola, chicos, vamos facer unha pregunta. Do 10 e comprouno. Canto traballo les llevaron este disfraz? E comprouno, que traballo vai levar? Nada máis que añadir. Cruela de Vil, que tal? Ti eres da Bandeira, non eres da Bandeira? No, eu veño aos baños, nada máis. Viñaches á festa? Si, ando en busca dos 101 que me faltan. Non nos encontro, pero seguro que están por aí agachados. Despois á noite encontrareinos. Despois á noite facemos a entrevista que vai estar moito máis interesante. Vos de onde saliste? No, do Gran Prix da Bandeira. Do Gran Prix. E estades en primeira fila para ver o que? Estamos clasificados. Algo é algo. Pase, VIP e posición premium. Yo estoy chill. Cuidado que hai aquí un montón de chavalada. Hola, perdón. ¿Cómo te sientes neste entroido? Non te quere dar a cara a ver, non? Sin palabras. Este é un dos Bueno, estánse botando o micro uns a outros. Isto, a juventud é o que ten. Non quere dar a cara a ver. No. É a primeira vez que ven ao entroido da Bandeira? Non, ya é de la familia. Es de la familia. Sí. Castellano que é da Coruña. É da Coruña, bueno. Cuidado por aquí, que vimos por aquí con un legendario da Bandeira, o señor Mejuto. ¿Cómo se siente aí sentado en primeira fila vendo este pedazo de desfile? Teño un frío que nin a virgen. Ten un frío que nin a virgen. E eu estou igual. Pódense decir palabrotas na TVB, Televisión de Bandeira. Me cago en Dios, aquí hai que botarlas todas. Me cago en Dios, me cago en la virgen. ¡Ya, cara! Mejuto, Marroca que merda ven detrás, me legendario Mejuto, que sigue outro ano máis con nós neste entroido. Espero que sexa por moitos anos máis. Bueno, Mejuto, que siga todo como vai e que siga a salud apoyando e animando, porque isto é moitísimo traballo e isto hai que disfrutalo moitísimo, Mejuto. ¡Viva la música y siga!
Bueno, de momento o que podo ver aquí é todo oscuridade. Parece que estou dentro dunha cápsula espacial. E non sei moi ben onde me podo atopar. Parece que é un pouco siniestro, un pouco claustrofóbico. Levo como 47 días aquí dormindo e parece que me empezan a abrir. Madre mía, o que acabo de facer aquí. Estamos aquí na bandeira entrevistando a esta peña tan chunga que me acaba de meter nun ataúd. Isto é apoteósico. Podedes cerralo, grazas. Harakuta, Sonizomara, Hasukara, Abarapatara, a da puta madre. Traducido, van de puta madre e o desfile vai mellor aínda. Parece que isto empeza a rular. Ollo co baile que se veñen arriba. Véñense arriba. Madre mía, como se pon esta peña. Por favor, perdón. Podría falar. Non fala usted. Non quere dar declaración. Parece que vai desde o anonimato. Ollo que temos o posible gestor financiero do xogo do calamar. Parece que hai xogo. Abre esa veda. Hai que darlle a volta, Nuria. Tarxetiña para regalo e veña, colleja que te levas. Control de carreteras. Hola, ten vostede toda a documentación en regla? Pienso que sí. Isto é un coche ou un avión? Un avión. Parece que marca aí un chivato un pouco prometedor. Parece que o cambio de aceite se está chegando. Que tal neste entroido e que tal se leva ir dentro de un coche? Bien, sí, lleva bien. Cómodo, es cómodo. Es cómodo, ¿no? Bastante cómodo. Calefacción al 3. Este tío sí que sabe. Bueno, primeiro, ¿de qué ides? Salimos, cuidado, habéis venido al mejor sitio, en el mejor fecha, en el mejor tiempo, en el mejor punto de Galicia. Cuidado, Mira, pero di entroido da bandeira que senón non nos faz publicidade. Mira, mellor o entroido da bandeira. E de que ides disfrazadas? Vamos al ballet Zoom. De Rafaela Carrá e o seu show. Ah, faltanos Rafaela. Rafaela marchou po tío vivo. Rafaela, están te buscando. Me tiene que poner un vino, Rafaela. Ah, bueno, Rafaela botouse aos bares. Hombre, por favor, Rafaela. Hombre, pero Rafaela non é camarera, hombre. Ala, caballito de palo. Es una diva. Rafaela, demostración de tu talento. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Vouche cambiar o micro. No, que estoy escoito así. ¡Qué dolor! ¡Vestido en un calvario! ¡Qué dolor! Y el caradura de vida. Márchame, Rafaela. Bueno, isto é un auténtico desastre. Guaira fabulosa. Siempre. Aerolíneas Bandeira, levamos a nosa fronteira. Veñen agora os compañeiros, está a calle cortada, porque este está mal, aquele está ben, se te fijas, aquele de ali non lle fai falta, pero este de aquí está gastadísimo. Entón ximos lle botaron a pintadiña ahora. Bueno, pero non nos podes contar un troido. Como nos ides cortar un troido aquí no medio? Non cortamos, teñen que facer a conga brasileña. Non é? Perfecto, unha conga ahora. Bueno, por aquí, que tal? Como vai un troido? Zumbando. Porque somos abellas zumbadoras, estamos un pouco zumbados. E non facemos máis que zumbar. Cal é a bella reina? A reina vai detrás, pero que manda son eu como diante. Pero falade que a reina... Aquí dignos que tiar esa reina e aquí ademais nos van regalar botes de mel. A ver. Sobre todo a última parte. Super mele. Pero esta é unha dosis moi pequena. A min prometeron un bote de mel. Isto que é? Isto que é?
O elixir da beleza. Xa dicía eu que non dan nada gratis nunca. Isto, no, a ver. Ti non sabes que as cousas boas van sempre os fresquiños pequenos. Esa é verdade. É o mel das nosas abellas. Mel da bandeira. Quen quere subir? Eu quero subir. Vamos a ir con unha das integrantes dos Saltamontes, porque como vos chamades? Non sei, que non metemos. A Santa Montes, a Santa dos Montes. A Santa Montes, a Santa Montes. Cuidado que a nosa compañeira Nuria, que na UTVB non temos seguro. Protéxete, por favor. Estamos precintados. Estamos ao ilegal. O técnico precintou. Acaban de... Fichas a €1, fichas a €1. Acaban de conectarse á luz pública. Santa Montes. Santa Montes. Cuidado que ven un pequeno avatar. Cuidado, entre o avatar e o da taquilla estános atosigando. Parece que isto vai a empezar. Están subindo os integrantes dos Saltamontes. As fichas acábanse. Isto vai a empezar. Carroza número 10, Santa Montes. Para todos vostedes aquí. Aí vai a nosa compañera Nuria. Mirade que ben o pasa. Como se nota que cobra máis camín. Vamos aí, que divertido, mucha enucha nos Saltamontes, é a primeira vez que o vemos. Paradio, paradio, estáse mareando a peña. Este hasta bebendo, vai de farol. Vivo carnaval, cuidado aí. Vamos aí, mira a nosa compañera Nuria. Cuidado, como se manda. Cuidado para atrás. Cuidado para atrás, sacamos a ficha. Cuidado que me pisan. Os avatares queren pinchar o fotógrafo. Pincha ben nel, porque este é o que leva pinchando en min todo o día. Continúan, non frenan, van hacia atrás, hacia diante. Isto é a cabra tola dos... Hola, mamá. Queredes saludar? A Carmucho, que quedou na casa. Madre mía, veño mareada de todo, eso que non é de verdad. Que tal, chicas? Bien! A ver, vos en que ides ahora mismo? De lugar nos Saltamontes. E non vos montastes nos Saltamontes? Sí, unha vez. Unha vez? Non lles deixan participar nada. A ver, quen é o que máis traballou neste disfraz grupal? Todos. Esta di que ela? Tímida. Padrino. Eu creo que os adultos, deberías preguntarlle a eles. Que lle parece? Que lle parece eso? Pareceme algo bastante genial. Estamos facendo unha entrevista doble. Isto nunca visto na TVB, Televisión Pública da Bandeira. Como levades ata ahora o desfile? Os 200 metros que acabades de recorrer. Bueno, elevámonos cansado, é duro, faenar é duro, pero bueno, axúdanos o tempo, estamos pescando ben, estamos faenando ben, e todo vai sobre como ten que ir, sobre rodas non, sobre a auga. Sobre a auga, estáme dicindo, cuidado que a miña compañeira estáme pillando ca rede. Cuidado, cuidado, porque me están dicindo, estánme dicindo polo pinganillo que onte pescadores saliron a Avellada. Fomos a Avellada, pasámolo de bomba, e hoxe vimos todos perfectos, bandeira é única. Parroquia de Manduas. Cuidado, que pensei que tiña un segundo piso. Adiante, o timón está vacío. Cuidado, podría navegar este barco a nosa compañeira Nuria? Podríase sentar aí? Sí, podría. Vamos aí, Nuria. Hoxe vou a vivir a full experience. A full experience, cuidado con Nuria. Acaba de sacar o carné de conducir antes donte e o de barco parece que se lle complica. Espera, marcha atrás, ponlle marcha atrás. Cambia de música, pon algo máis de moverse. Aquela que está solo na última. A que está o de última. O sea, minimiza e pon a bailar. No, a da Macarena. Empeza a haber problemas co tema da música. Este tío, aparte de patrón de barco, quere ser DJ. A xente... Saltamos no barco todos xuntos saltando no barco, parece que pode vir a carroza abaixo. Traigades ao capitán, por favor. Nos imos ir pao carallo. Cuidado, aquí vamos a falar con unos pequeniños pescados que hai por aquí. Que tal está sendo o entroido para vos? Ben. Para ti, que é o máis bonito do teu disfraz? A aleta.
Aleta, ¿podrías nos enseñar a tu aleta, por favor? Madre mía, aleta acondicionada a ese disfraz tan elegante e tan pesqueiro como é o teu. Véxote moi sorrinte. Pode ser que seas un cabaliño de mar? Sí, Como te chamas? Andrea. O cabaliño de mar? Filomeno. Filomeno! Que nome máis original. Vamos a continuar, cuidado que ven o tiburón. Cuidado, cuidado que me acaban de pescar. Eu xa o que estaba buscando, que me pescaran. Cuidado que me boto. Cuidado que me boto encima dela. Acábame de pescar, pero literalmente. Cuidado, acabo de facer a 13-14 das xogadas. Cuidado, cuidado que non se quere chegar a min. Acaba de ser pescado o pescador. ¡Ese cuerpecito! Pero isto non sona. O importante é que son de ben. Que tal? De onde vides? Que tal un Troilo? Nos vimos de sillera. A tomar polo cu, é como se digo que son de Rodeiro. ¡Escondimos a bandeira! ¡Vamos, vamos! ¡Viva bandeira! Pero, bueno, é máis un pinchillo. Os de competencias tamén ten. Aquí, é con música. Partida, yo, botón. ¡Tiburón!